Ben, pois esta mañá presentamos nas dependencias do Concello para solicitar para poder consultar os decretos da alcaldía deste ano. Isto xa tiñamos solicitado fai unha semana por escrito. O alcalde contestounos de que como no escrito non especificamos o ano en que queríamos consultar, que tiñamos que reformar ese escrito de indicar o ano. Iso é unha completa disculpa, porque no primeiro escrito xa se indicaba que nos queríamos consultar os decretos desde 1 de xaneiro hasta o día actual. Entón, estamos no 2011, está claro que os decretos que queríamos era o 2020. Isto nos entendemos como unha falta total de democrática por parte do alcalde, e todos plantexámoslle xa no seu despacho de que o que queríamos consultar eran esos decretos deste ano, e que incluso tiñamos o dereito a consultalos sin autorización previa del, tal como establece o reglamento de organización e funcionamento das corporacións locais. O alcalde non entrou en razonamentos, e nun certo momento precisamos que nós non íbamos a ir ao Concello hasta poder consultar esta documentación. Nesto, pois, o alcalde abandonou o despacho, me chamou a teniente alcalde para que nos guardara no seu despacho, por decirlo así. Estivemos así por un par de horas, hasta que a 1:30 o alcalde moveu outra vez por o despacho e díxonos que el marchaba, e se nos queríamos quedar aquí, que quedáramos que estes decretos ou a resolución da alcaldía non las iba a deixar ver. Entón, ante iso, a única alternativa que nos quedou é quedarnos aquí no Concello en espera de que nos deixe consultar esa documentación que temos todo o dereito legal como xa dixemos, a consultar. Incluso temos constancia de que os equipos jurídicos do Concello informaron negativamente, no sentido de que sí que negativamente ao alcalde, no sentido de que sí que temos dereito a consultar toda esa documentación, incluso sin a súa autorización previa. Xa digo, reiteramos que isto é unha falta de total democracia, e non sei o que pretende ocultar o alcalde, non? A mellor por iso nós solicitábamos todos estes decretos, que nos últimos 2 meses produciuse a través precisamente das resolucións da alcaldía un inflado moi grande no censo electoral de Crecente. E así, pois, prácticamente desde xaneiro a marzo aumentaron unhas 80 personas os censados. En términos absolutos, e isto restamos de que o ano pasado prácticamente falleceron 50 personas no Concello de Crecente, de que prácticamente non houbo casi xente que naceu de novo, pois a mellor podemos estar falando de que actualmente o censo de Crecente está inflado a mellor en 150 ou 160 personas, o que equivale, cos porcentaxes de votos que falamos, prácticamente a un concelleiro. Isto nos pensábamos que era unha práctica do antigo alcalde, é dicir, o pai do actual, porque incluso recientemente foi imputado e tuvo que estar en xuicio no que se lle pide actualmente na licitación por fraude no censo electoral do 2003, pero estas prácticas parece que o novo alcalde sigue facendo as mesmas prácticas, é dicir, que aquí parece que cambiaron as personas, pero as actitudes, se cambiaron, foi para peor, non para mellor.